A Moncloa é o Club Social dos Mariñeiros de Burela, que se sitúa no edificio que albergou a antiga Lonxa do Pobo. Os seus socios, máis de 100 homes e mulleres, son persoas que traballaron ao mar e tamén amantes da cultura mariñeira. Aquí reúnense para lembrar a vida no mar e sacar á superficie a tradicional sabedoría mariñeira. O porto de Burela é un dos portos máis importantes de Galicia. No ano 1950 era un porto de pesca de baleas. A pesca máis destacada das que venden no porto é o bonito do norte. Tamén se realiza a venta de moitas especies de peixes, como por exemplo a merluza, a raia, a sardiña, o polvo, etc. No barco museo Raíña do Carmen é un barco turístico que está situado no porto de Burela. O Raíña do Carmen parteu por primeira vez do porto de Burela no ano 1968 para realizar a súa primeira costeira do Bonito, en augas das Illas Azores. Durante uns 30 anos de vida profesional, a Raíña do Carmen tamén se dedicou a pescar peixe espada, merluza e bocarte. No seu interior podense observar todas as artes de pesca que utilizou ademais de unha gran variedade de fotos, maquetas, peixes disecados. Expomar é unha feira náutico-pesqueira que se comezou a celebrar en Burela no ano 2000. Esta exposición organízase dentro da nave de Redes do Porto e celébrase habitualmente no mes de maio, antes de que comece a costeira do Bonito. Nela participan gran variedade de estandas, de aspectos moi diferentes, pero relacionados todos eles co mundo do mar, como motores, sistemas de navegación, conserveiras, seguros, etc. A Marte é un certame de pintura mural a nivel internacional, organizado pola Delegación da Cultura do Concello de Burela, co fin de crear un museo de arte ao aire libre no Espigón do Porto. Leva organizándose dende o ano 2017 e celébrase no mes de agosto coincidendo coa Feira do Bonito. As festas de Burela celébranse na honra da Virxe do Carme, que é a patroa dos mariñeiros, e sempre se organizan no primeiro fin de semana de xuño. Habitualmente, o sábado, hai misa na igrexa de Santa María de Burela e despois báixase en procesión á Virxe do Carme ata o porto. Este traxecto está cuberto por alfombras florais elaboradas cada ano cunha temática diferente. Xa o domingo ás 12 hai outra misa e despois procesión marítima con moitos barcos que se dirixen ata o faro e tiran coroas de flores á honra aos mariñeiros falecidos no mar. A Feira do Bonito é unha festa que se celebra no porto de Burela o primeiro sábado de agosto de cada ano. Leva celebrándose dende 1983 e no 2019 foi declarada Festa de Interese Turístico Nacional. Nesta festa, os visitantes poden degustar o bonito cociñado de distintas maneiras: cocido, asado, a grella, empanada, en salpicón ou en marmitaco. Esta feira é organizada pola Asociación Cultural Ledicia coa colaboración de APSA, a Cofradía de Pescadores e o Concello de Burela. A festa castrexa comezou a celebrarse en Burela no ano 2012. Nela rememóranse tempos prerromanos, recordando así as nosas orixes celtas. Durante a festa organízase desfiles, actuacións, etc. en diferentes lugares do pobo, como a praia, porto, a praza, etc. Para participar nela hai que ir disfrazado de castrexo. A praia Penoural é a única praia destinada para cans da provincia de Lugo. Trátase dun pequeno areal duns 100 metros de longitude e anchura variable, dependendo do estado da marea. Está formada por area fina e dourada, pero as súas augas non son aptas para o baño, porque moi cerca del está a saída da depuradora.
A praia do Portelo, tamén chamada praia urbana, está ubicada no centro da localidade. Ten unhas medidas aproximadas de 460 metros de longo e 70 metros de ancho. Dispón de un paseo marítimo ao longo da praia e ten todo tipo de servizos como duchas, accesos para carritos, etc. Ademais, é unha praia moi tranquila para toda a familia. A praia do Cabaliño é unha pequena cala de area fina e branca que en marea baixa queda unida coa praia do Portelo. A súa auga é clara e só estar moi limpa e ten moi pouca ondeaxe. Antigamente, antes de que se construíra o paseo marítimo e o espigón, esta era unha pequena praia de pedras na que os rapaces ían a lanzarse donde as rochas. O fado de Burela é a construción máis emblemática do pobo, tanto é así que aparece no propio escudo do concello. Foi construído no ano 1959 para guiar aos barcos cando se acercaban ao porto e así facilitar as maniobras para que podes entrar nel. Está construído sobre unha rocha de 8 metros de altura situada a case 1 kilómetro da costa. No ano 2014 foi denudado por un gran temporal no mar, pero volveu a facerse unha reconstrución igual que o original e situouse no mesmo lugar. O castro de Burela é un antigo castro que se topa no concello de Burela, ao carón do Paseo da Marosa, polo que o perfil das súas murallas se pode identificar facilmente dende a estrada ou o paseo marítimo. É coñecido porque nel, no ano 1945, un agricultor da vila topou por casualidade o torque de Burela, o máis grande de Galicia. O Cabo de Burela é tamén coñecido como a Punta do Cabo. Trátase dun conxunto de rochas que se sitúan na estrada que vai dende o núcleo urbano de Burela ata a praia da Marosa. Este cabo, que é un dos máis coñecidos da provincia, sirveu durante moitos anos como un punto de referencia para os mariñeiros. Na zona colocouse un monolito en homenaxe á xente do mar.